Son Mahoney, de Sincro Audiovisual, a empresa que xestiona e deu o concerto de Rueiros da Vila. E bueno, despois eu creo que de 5 anos toca facer ao mellor un pouco de balance e moitas da xente que ven di que bonito che quedou todo, non? Que ben quedou todo. Eu creo que o culpable de que todo quede ben e bonito pois é o propio Caión, non? É o enclave. Caión, unha das vilas máis representativas do norte de España en canto á actividade portuaria, que dunha maneira, digamos, natural foi migrando a ese turismo, digamos, de 24 horas, ou turismo de día, donde un dos seus valores en alza é o surf, non? 5 escenarios, todos mirando ao mar, marca Galicia, por dicirlo de alguma maneira, marca Noroeste. Temos ainda ese sexto escenario que sería o Centro Sociocomunitario da Insua, que é o noso plan B para cando a inclemencia venga un pouco de dada. Estamos ahora mismo aquí ahora en Roeiro das Figueiras, non dependemos de productividade, de ferro, de infraestructura, non? É un festival bastante moldeable. Eu creo que ese realmente é o factor máis importante do propio festival, o sea, nós, entre comillas, intentamos dar unhas pinceladas máis ao que Caión xa ofrecía, non? Eu creo que o mellor do festival dos Rueiros é o propio Caión. Roeiro das Figueiras que dá para o Porto, Salseiras que está ali na praia. Temos dado aquí un concerto nun velero en plena Baía de Caión. Estamos no Cárcere Vello, está no medio do propio paseo e creo que representa moi ben o que é un pouco tanto Caión como a idiosincrasia do propio festival, non? O sea, trasiego de xente, turismo de paso estacional, non? Ese turismo de 24 horas que defende un pouco e que representa a propia vila de Caión. Nestes últimos 5 anos podemos facer un balance que é que houbo un grande auxe de xente que ven a disfrutar do festival en caravanas, calculamos aproximadamente un 45% de auxe. Creo que tamén un pouco ben dado polos 2 parkings grandes que temos a ambos lados do propio evento. Nada, non deixa de ser eso, pois unha representación do que é, non? O sea, é gastronomía, xente de paso, xente tomando algo nos bares, disfrutando dos atardeceres, e que digamos que a oferta cultural que intentamos plasmar dende Rueiros da Vila pois non fai máis que apousarse nesa base sólida que ven dada dende o propio Caión, non? Unha das características de Rueiros da Vila, sin dúbida, creo que tamén é a programación plural que temos para toda a familia, que é unha programación dende cero ata o infinito. Eu, como propio programador, podo poñer un exemplo. No escenario do patio estuveron disfrutando de concertos meus fillos, eu, miña nai e miña avoa. Entonces, esa realmente é un pouco a aposta. Os Rueiros da Vila tamén duran 4 días. Podo che garantizar que se ves aos Rueiros da Vila che vai a gustar. Unha programación 100% gratuita, donde podes encontrar bandas de toda índole e toda característica musical. Caión é un lugar excepcional en todos os sentidos, ten unha ubicación única, ten unhas praias únicas, ten un clima particularmente especial porque está tapado do nordés, todo isto propicia que se podan facer estas cousas dunha maneira que a mellor noutros puntos da costa non se poderían, polo tanto, pois é unha maravilla poder estar aquí disfrutando e sobre todo cando vivimos aquí a 2 pasiños do lugar. Un placer. Xa non digo nada máis. A verdade é que estou aquí, paso brama aquí ahora en Baldallo. O ano pasado estuve nun par de concertos e hoxe, pois, outra vez, música en directo, o sea, que hai que vir aos Rueiros de Caión, que molan moito, tedes plan de tarde, plan de noite, hai sitios guapos para cenar no medio, o sea que perfecto. Siempre intento acercarme, si puedo, porque bueno, está tamén organizado e é un luxo estar en Caión e encima con unha noite como de hoxe, así que animadevos a vir por Caión porque sempre merece a pena.
temos unha comunión e un conxunto co Concello da Laraxa, que é o principal, é o único colaborador do festival, que financia e dou soporte e creou no proxecto desde o propio inicio, pero non é o típico evento onde enchemos en 5 días todo de marcas e de cartaces e de pósters e de plástico e marchamos. Non, é un tema que vai máis alá, falamos un pouco da sostenibilidade, do tipo de público que queremos dentro dos Rueiros. E hai un detalle que tamén me gustaría poñer un pouco en común, que tamén é un pouco unha marca da auga, da cal me sinto orgulloso e da cal di tamén moito do público, do tipo de público que temos, que é que despois de 6 escenarios e 5 anos, en 5 anos recollemos aínda non 2 sacos de basura en todos os escenarios. Entonces queremos seguir apostando un pouco por eso, por esa diversidade de escenarios e por ese público do cal sempre tedes as portas abertas e do cal nós o único que propoñemos é unha oferta cultural para que vos sintades na vosa propia casa. Entón, para facer un resumen, eu creo que o resumen é de máis 14, o sea, poño en alza e defendo os hashtags que nomean e fan referencia ao propio festival. Caión é música, é tradición, é gastronomía, é historia. Estamos aquí agora na propia praza de Caión, onde facemos tamén os roteiros da vila, donde Marcos explica un pouco que é a historia toda de Caión, un dos portos baleiros máis importantes, xa non só de Galicia, sino do norte de España. Horizontes infinitos que suman a propia programación cultural que facemos. Músicos que se sinten desde un primer momento como na casa. Que vos vou a decir? Vémonos na seguinte edición dos Rueiros da Vila, contamos con vos.